Antes, quen salía? O home. Había a feira, quen viña? O home. A muller sempre na casa. Tratamos, por exemplo, facemos pilates, que antes naide iba a pilates, nin a gimnasia, tivemos gimnasia tamén. É moito que a muller salga un pouco, que tamén lle fai falta, porque hai moita xente polas aldeas, oye, que non sale, que non sabes. E digo, bueno, pois mira, mentras que veñen aquí a un curso, estamos todas xuntas, falamos, facemos cousiñas, pois tamén é unha maneira de relacionarnos coa xente do entorno logo, non só cos do pueblo. Paréceme a min que é ben, sobre todo cando nos xuntamos así todas, eu vexo aquilo e dame unha alegría, digo eu, fíjate, que nos xuntemos 30 ou 40 mulleres, de verdad, conoces moita xente, a veces xulgas unha persona que a ves nun entierro, pero non é esa relación. Eu había xente que está na asociación que non a conocía, fíjate, levo aquí 50 anos. E digo, fíjate, esta muller nunca a vi na miña vida, dun pueblo. E agora vémonos en calquer sitio que nos vexamos, que nos falamos, que nos... De verdad, que eu pareceme que iso é importantísimo. Eu é o que noto de falta, digo, Dios, que se metera xente nova, hombre, para darlle, porque a xente nova ten alegría, ten outra cousa, que lle dese para arriba. Eu digo, vou non deixar, non deixes, non, vou non deixar, porque eu sou maior. Colaboramos co Concello no Carnaval. Dixemos, cando a acollemos, foi a primeira cousa que fixemos. Oye, facemos o Carnaval. Empezamos por aí, polo Carnaval. Agora ten un éxito que ven xente de Pedrafita, de Bezarreá, xuntase aí un montón. Colaboramos co Concello, nos poñemos a merenda. Pero é que todas as socias, mira, de verdad, teño aí no... Si vedes a mesa, non o creen. Hai xente que dice, é imposible, porque é que hai de todo, produtos da zona, repostería de todas, todo feito polas mulleres da asociación. Fixemos cursos de todo, de tecido, de todas as clases de tecido, de raiolos, de barguelo, de horquilla. Mira, teño aí un montón apuntado porque non me acordo. Fixemos pintura en tela, en vidrio, reciclaxe de papel. Mira, eu non sei os cursos que fixemos. Ou cando vamos a unha viaxe, por exemplo, cando chegamos aquí e dice, dame un abrazo e dice, Nelly, paseino moi ben, moito me gustou. E digo, co resto, aparto, quedome con isto e xa está. Cando chegamos a Segovia, hai xente que nunca vira o acueducto, por suposto, a maioría. Pero houve algunha que se quedou e digo, isto non merece a pena facer isto. Mira, temos unha señora que vai facer 90 anos en febreiro e vai a Pilates, está en muletas. E dice, o que poda facer sentada fago, pero eu estou aquí feliz, esta hora e media, estou feliz. Hai moita xente que vai, dice, ai, mira, veño que me despeja a cabeza e falamos un pouco. Pois tamén é unha labor importante esa.